a Illa do Tesouro. Miguel pasa as vacacións nunha pequena vila de pescadores. Contan que na taberna a Illa do Tesouro hai un papagaio alucinante, así que decide ir velo cos amigos. Os nenos quedaron na porta da Illa do Tesouro, un bo anaco, ollando as idas e voltas dos camareiros. O interior semellaba a coberta dun barco pirata. Paco, o maxarón, estaba na barra. Tiña unha man cuberta, cun anaco de coiro rematado nun gancho, e con aquel gancho abría as botellas con grande habilidade. Os camareiros, con patas de pau ou parche no ollo, acaneaban por entre as mesas levando pratas e pratos. Acanear, moverse, oscilar, sen cambiar de lugar. Os camareiros con patas de pau ou parche no ollo acaneaban por entre as mesas levando pratas e pratos. Miguel e os seus amigos rían moito, porque un dos camareiros, dos que tiñan un ollo tapado cun parche, ía chocando contra as mesas e as paredes. A ver se andas continuo, Niceto. Xa tiraches 3 pratos de camaróns enriba dos clientes, berraba o maxarón. É moi incómodo, xefe, queixábase Niceto. Déixate de lerias, Niceto, que che vou por unha pata de pau. Por, poñer. O camareiro xuntou as mans suplicando. Non, xefe, a pata de pau non, que teño moi mal equilibrio. Os nenos rían desde a porta e soltaron unha gargallada cando o papá Gallo empezou a insultalos. Maulas, inútiles, piollosos. Tiña razón, Nico, dixo Marta, sen deixar de rir. É un papagaio alucinante. Os nenos entraron atrapallándose na Illa do Tesouro. Atrapallándose. Atrapallarse, facer algo de maneira confusa e desordenada. Os nenos entraron atrapallándose na Illa do Tesouro. Entre todos eran 14. O maxarón levounos a un recuncho xunto á mesa de Xoán, o pescador, e dos seus compañeiros. Xuntaron 3 mesas e, despois de tiraren con varias cadeiras, 2 vasos e a un camareiro con pata de pau, quedaron acomodados. A cousa complicouse á hora de pediren o que ían tomar. Por fin, despois de 15 minutos de acordos e desacordos, todos acabaron pedindo o mesmo: laranxada e patacas fritidas. O maxarón estaba tan nervioso que, cando ía limpar a suor da fronte, case arrinca un ollo co gancho. Servídeos de seguida, berroulles aos camareiros, antes de que muden de idea.
De alí a un bo anaco de charla e risos, os nenos cansaron de estar na illa do tesouro. E pediron a conta. Que? Espera. Fernando Alonso, a bordo da Gaivota, editorial Anacha. ¿Qué pasa? ¿Qué quieres? ¿Qué? ¿Qué pasa? ¿Qué? Vai.